Que a marca sea galega e que o leite sea galego xa é importante. É un proxecto de gandeiros onde se transmite a produción ao consumidor. Digamos que aí non hai unha empresa de fora intermediaria. Meus pais eran gandeiros, meus avós eran gandeiros, meus bisavós eran gandeiros. Xente que é do rural, que o vive, que o viveu, que sabe o que hai. O factor máis importante. E é xente que está involucrada co campo. Polo compromiso que teñen co que é o sector da ganadería, polos gandeiros. A filosofía é esa, non? Chegar directamente ao consumidor. Que se impliquen cos produtores realmente. Eso me gusta. O sea, para mí eso é unha das claves de deleite. É un proxecto fermoso, é un deleite. Xa a mesma palabra é un acerto en sí. As explotacións nas que recollen o leite son explotacións punteiras. Esta é unha granxa familiar que conta con 300 cabezas, das cales 130 son un ordeño. Estamos ordeñando sobre 580 vacas. Ao ano estamos con 6 millóns de litros. Ordeñamos 315 vacas ahora mismo. Muximos 150 vacas. 6.500, 6.800 litros diarios, máis ou menos. En ordeño hai sobre 75 e en total de animales sobre 215. Empezamos a muxir vacas aquí no ano 79, o sea que levamos agora 40 anos. E hoxe temos unhas 260 vacas en ordeño e uns 10.000 litros diarios. Eu creo que as persoas cando veñen ao mundo veñen a transformalo e creo que cada un desde o seu propio terreo debe de loitar por deixarnos algo mellor o mundo do que estaba. Deleite a dous, que é unha innovación. A mí me parece un proxecto super ilusionante. Son uns animales con unha característica distinta na proteína do seu leite, que é máis beneficioso para a salud das persoas. É un leite máis digestivo, máis... É natural, non ten nada de añadidos químicos. É un produto natural directamente da vaca, eso quizás hai poucas cousas que se poidan comparar. É un leite natural que sale de forma natural de unhas vacas. Que sale da granxa, non se fabrican en unha industria. É unha satisfacción tamén personal producir un leite diferenciado. Te sientes orgulloso de ser os primeiros en algo. É un orgullo porque eso é traballo que hai detrás. Que é un orgullo poder decir que ao mellor xente que pensaba que era alérxico ao mellor ao leite, pode acceder a tomar leite sin ningún problema, para nós é un orgullo, claro. Sí, ten un punto de orgullo, aparte que faz algo diferente. Somos moi poucos que estaban facendo diferenciarte. Tamén é un orgullo, non? Creo. É un leite que ningunha destas multinacionales, que son verdadeiros monstruos, se atreveron a dar o paso.